Hola, muy buenas noches. Bienvenidos los que se incorporen ahora mismo a esta sintonía de Vía Televisión y a la sintonía de Vía Gestiona Radio, que también a partir de este momento están conectados con nosotros. Y vamos a tener hoy el placer de recibir a... En este caso, yo tengo el placer de recibir a un buen amigo perdido, que hace montones de años que no nos vemos, pero que, bueno, tenemos los dos gratos recuerdos de una época gloriosa en Vigo, por decirlo de esa manera. Hoy tenemos aquí, en nuestro tiempo de entrevista, en este de tú a tú, a Miguel Barros, que es el candidato de Compromiso por Galicia en la ciudad de Vigo. Boas noites. Hola, boas noites. ¿Cómo andamos, Miguel? Afortunadamente, muy bien. Ay. Xa che vexo. Afortunadamente, sí. E, ademais, dame a impresión de que estás ledo contigo mismo. Estás, neste momento, nun momento 12. Non teño pleitos conmigo neste momento, non, efectivamente. Non teño pleitos conmigo. Miguel Barros é unha persona coñecida dentro do mundo da política, non para xeracións máis xóvenes, pero sí para moitas xeneracións de vigueses que agora mesmo estamos nesta cidade. Miguel Barros é maestro de profesión. Mestre, sí, de profesión. Doctor en Ciencias Políticas. Doctor en Ciencias Políticas. Naceu en Cotobade. En Carballedo, justamente, Carballedo, parroquia de Cotobade. Como aterrizou en Vigo? Ah, bueno, pois pues isto foi realmente un flechazo. Fixen as oposicións do 63, viaxei a Vigo porque aquí había unhas plazas importantes, iniciábase daquela unha campaña de alfabetización. Curiosamente, dixe, aquí quedo meu, hasta hoxe, desde o 23 de setembro do ano 63. Setembro é un mes que ten moito que ver con Miguel Barros, non? Dá a miña impresión. Pois sí, porque agora que estaba pensando, tamén me casei un 23 de setembro. En setembro ingresou en Compromiso por Galicia. Bueno, xa non levaba eu a conta así tan polo miúdo, pero posiblemente, sí, posiblemente. En setembro foi elixido candidato. Pois sí, sí, claro, sería, sí, sí. Sería, efectivamente. O sea, que o mes de setembro, sí, mes de setembro, o mes da colleita. Sí, sí, sí. Sí, efectivamente. É un mes significativo para Miguel Barros, o noso, sí, invitado de hoy, de hoxe. De profesión mestre e de corazón galeguista, pero galeguista de toda a vida. Pois sí, realmente para alguén que naceu no medio rural é fácil entender que un se vincule ao galeguismo incluso como opción política. Digo isto porque eu pertenezco a aquelas xeneracións en que rapidamente se dirixían a un con violencia dicindo, pero usted non sabe hablar castellano. Claro, esta é unha cuestión que a un neno afecta de unha maneira importante. Despois facía o seu servicio militar e volvían os chistes pola razón do acento, que eu vexo agora pola televisión e polos medios, que é dificilísimo que non identifiques a que rexión ou a que nacionalidade ou a que cultura pertenece o interlocutor. Pero daquela eran especialmente crueles cos galegos. Sí, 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 sí. Entón, eu insisto, era moi proclive a ter unha simpatía por todos aqueles que defendían algo no que eu nacera. Entón, non se entendería ben a outra posición, menos. Estamos agora mesmo casualmente no mes de Rosalía. Sí, efectivamente. Xa vin en Google que tiña, sí, a silueta de Rosalía. Sí, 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 certamente, sí, certamente. Estes días. Bueno, pois é unha boa noite para falarmos de moitas cousas e desa volta que non é volta, porque Miguel Barros non marchou da política. Quedou en stand-by, que se di. Sí, eu quedei preparándome, ¿verdad? Preparándome, pero non tiña equipo, non tiña equipo. Eu seguín entrenando, pero non tiña equipo. A política sempre, pero sobre todo a certas edades xa non é nada compensatorio non continuar hasta o final. Bueno, apareceu unha opción da que eu sempre tuve a esperanza de que ainda debía de producirse. Por lo tanto, isto a min concerníame. Era un chamado ao que non podía negarme, dado que ao non ser eu nacionalista independentista e ao non ser tampouco un marxista con propensión á súa expresión política, é dicir, ao comunismo, pois realmente tiño bastante complicado. Complicado, sí. Cando se produxo esta reacción de Amio, eu chamo os 500 de Amio,
E Amio tiña un sentido clarísimo, era darlle ao nacionalismo unha esperanza sin que estuese permanentemente condenado a repetir ese castigo de Sísifo, pedindo algo que eu estou completamente seguro que cada un no seu interior pensa que é absolutamente inviable e non desexable. É dicir, entre unha nación soberana e un ciudadano libre hai que ter moito cuidado, pero sobre todo tamén hai que telo desde o punto de vista do seu coste social, económico, político. É dicir, crear un Estado é un esforzo extraordinario, increíble e desmesuradamente caro, polo que todos podemos comprobar. Polo tanto, o peso dese Estado sobre cada un dos seus ciudadanos, expresado en impostos, expresado en sacrificio personal, dende logo, eu penso que non é un objetivo desexable. E, por outra banda, é máis fácil destruir un Estado que construílo. Nos levamos 500 anos con experiencia de diferencia, dificultades e, ao mesmo tempo, pois, en fin, acordos. E hoxe creo que a expresión máis cabal da madurez política dos distintos pobos e nacións, non me importa nada decilo, que constituyen este Estado, creo que é unha prova sublime de madurez política. A descomposición do Estado, que se produxo, pois claro, naquela primeira república co Estado Federal, que levaba a Azaña, por exemplo, a gabarse de que ele había eliminado a 17 candidatos federalistas, porque estaban aterrorizados con aquela forma de reaccionar. Bueno, pois esta é a situación que a mí me fixo atoparme, en fin, implicado moral e políticamente na experiencia de compromiso por Galicia. Estamos preto de rachar co bipartidismo? Sí, bueno, o bipartidismo era o menor dos males no 78. Eu creo que hasta era realmente unha decisión sensata que a lei electoral favorecese a maiorías estables. Bueno, despois aquilo sempre se vai axustando ás conveniencias dos que goberno ou dos que xa están dentro do sistema. Entón, eu vou pondo barreiras para o acceso ao Parlamento e digo, bueno, o que non saque polo menos o 3% non entra. Pois digo, bueno, agora o que non saque o 5% non entra. Pois, naturalmente, deterioramos, deturpamos o sistema proporcional e vámoslo convertindo pois, nun sistema forzadamente bipartidista. Este sistema, a pesar de todo, está compensado polo vigor das forzas de ámbito periférico. É dicir, o Partido Nacionalista Vasco sempre tuvo unha presencia importante no Congreso dos Diputados, outro tanto podemos dicir dos cataláns e tamén dos galegos, e, bueno, dos canarios, etc. Entón, o sistema non é puramente bipartidista, ainda que sea, bueno, nomeadamente bipartidista polos resultados. Pero o bipartidismo non o define estritamente a lei electoral, como dicíamos antes. Ao final, que non mantén, que non sostén e que non apoia, son os votos dos electores. É dicir, que iso... Ahora, hai unha volta da opinión pública moi importante pola súa decepción ante as dificultades para salir da crise na que estamos inmersos. Da longa crise. Entonces, desa longa crise, entonces, a esperanza que é o que alenta a que un ciudadano participe nunhas eleccións, pois dispersase por outras opcións para ver se isto ten algún tipo de solución. E, ademais, isto engrasado, impulsado por unha percepción dunha corrupción generalizada nos partidos do sistema, por decirlo así. É Miguel Barros partidario de cambiar a lei electoral? Habería que cambiarla? Ou igual que habería que cambiar algo a Constitución? Nesto son normalmente conservador. Por que son conservador? Son conservador porque os cambios nas institucións sempre teñen precio, naturalmente. Unha reforma constitucional ten que ser fruto dun acordo político expreso. Non habría dificultad ningún. Hasta se podía transformar o Estado en federal,
esas forzas políticas o acordaran. O que non podemos é xogar a facer experimentos, dicindo, vamos a preguntar o que pasa. A ver, isto a mí políticamente non me parece serio. É dicir, os partidos políticos teñen, entre outras funcións, aparte de agregar demandas, teñen tamén unha función de liderado social, político, polo tanto, de ofertar solucións. E cando as solucións que ofertan os partidos políticos requiren a participación expresa e concreta do electorado a través do referendo, como sea, pois faise. Pero ten que estar a solución prácticamente elaborada. O ciudadano dice que sí ou di que non. Pero, hombre, non me pregunte vostede a mí porque iso é demasiado. Estámoslo comprobando todos os días. Neste momento, eu creo que non se dan as circunstancias objetivas do punto de vista político para facer esa experiencia. Voltando un pouco á súa persoa, que cualidades debe ter un político? Pero sería pola miña parte unha presunción non aceptable, non aceptable. Eu teño no meu imaginario pois un ideal de político, non? O meu ideal de político estaría resumido naquela oración fúnebre de Pericles, cando se dirixía ás familias dos soldados mortos en Salamina, parece que foi. Entonces el facía unha oración que probablemente o discurso será de Tucídides, pero eu creo que Pericles debía falar así. Diseñaba ante o seu público o seu orgullo por dirixir o destino de Atenas. É dicir, nós aquí somos seres libres, opinamos todos sobre as cousas que nos afectan, respetamos as decisións da maioría e non aceptamos nunca ninguna imposición porque non nacemos esclavos. Bueno, polo tanto, para min, o político é un conductor con ideas claras e, sobre todo, é un ciudadano que, consciente da súa responsabilidade, nin siquiera abandona, aínda que coste sacrificio, aquilo que ele pensa que debe facer polos que o siguen. O líder convence, o líder persuade, o líder comprométese, o líder é exemplar. E, polo tanto, claro, pois un ten sempre no imaginario, pois é ideal, un ideal que ten como herencia fundamentalmente a memoria dos que o coñeceron e a memoria dos que han de vir. Entón, esas son as figuras señeiras da historia e as que realmente son as que inspiran a ambición dos políticos. Profesión ou vocación? Bueno, inicialmente ten que haber un móvil que é sempre vocacional. Sempre vocacional. E despois, a política ten uns precios e uns peaxes como toda a actividade profesional. A da política especialmente cruenta. Porque a política atinxe o poder. O poder da polis, o poder da ciudad, o poder do país, o poder do mundo. É sempre unha escala en torno a un ente de razón que é o poder. E o poder ten unha característica que todos conocemos. Primeiro, perpetuarse. Segundo, estenderse. Claro, iso é terrible, porque se o presidente da Asociación de Veciños dice no, eu se non queredes, marcho. E o alcalde de eu se non queredes, marcho. E así sucesivamente, pois non existiría o poder. Claro, o poder é rotundo, exércese, e non é compatible con ninguna actitude que indique debilidade. Estamos falando do poder químicamente puro. Polo tanto, o político tendrá que ir eliminando sucesivamente, con todo o romanticismo que queira, a todos aqueles que, desde un punto de vista práctico e teórico, poderan ser rivales específicos. Porque se non for así, non valdría para exercer o poder. Polo tanto, esas contradiccións que un resolves, uns con máis brillantez e outros con menos brillantez. Pero realmente, como dicen os americanos, o político ten moito de killer no ámbito do seu propio reducto de participación, incluso cos que os axudan moitas veces a conseguir o poder. Entrando en personalismo, cales son as motivacións de Miguel Barros políticas? Bueno, pois é esa ambición. A miña ambición pois sería que o mesmo que ora un vai pola cidade e nunha acera atopa un veciño
e ten pois unha lembranza favorable de da miña, bueno, longa, dilatada, ainda que modesta carreira política, eu produzelle unha gran satisfacción, porque o mesmo que os artistas viven dos aplausos, o político vive da creencia ilusionada que os demais lle queren ben, que o estiman, e que están de acordo coas súas posicións e que o siguen. É dicir, eso que se percibe cando hai xente a que un intenta persuadir de algo, é unha emoción indescriptible que eu calculo que experimentarán pois os grandes actores, claro. Miguel Barros, para coñecer un pouquiño máis, aparte de político de raza, que lle gusta ademais o leva no sangue, exparlamentario galego, exconcelleiro do PSOE en Vigo, agora mesmo formalizou a súa entrada e a súa militancia en Compromiso por Galicia. Estivo 30 anos militando, 28, sí, 30 anos, 3 décadas máis ou menos militando no Partido Socialista. Decatouse, ademais decantouse pola rama galeguista xa daquela. Deixou esa militancia no ano 2006. Foi parlamentario, como dicía, entre 1981 e 1993. Protagonizou daquela duros enfrontamentos co que entonces era... Perdona, o aire acondicionado... Ah, bueno, o apagamos porque pode quedarse en voz. En canto empeza xa, non hai manera. Bueno, pois, perdón. Nada, tranquilo. Protagonizou daquela duros enfrontamentos co que era alcalde coruñés Francisco Vázquez, que foron sonadísimos. Bueno, isto ten unha explicación. Eu fixe unha tese doctoral para explicar as razóns daquele enfrentamento. É dicir, eu estudiei a fondo o pensamento político galego para convencerme que a opción nacionalista era a última opción do galeguismo político. E como durante moitos anos a lei ideolóxica impuxo ao nacionalismo militante, fundamentalmente do BNG, a deformación da posición de Castelao ou a percepción de Castelao, a súa lectura, foi monocorde. Era o Castelao independentista, era o Castelao que chamaba sempre a que había que recuperar. Bueno, eu lin toda a obra de Castelao con máxima atención. A miña conclusión, que está nesa tesis, é que Castelao era un aferboado federalista, un convencido absoluto de que a solución do Estado para facer compatible a unidade de mercado e a singularidade política das partes que forman o Estado español, España, estaba nun modelo federal. Isto compartiu-no, pois, vese absolutamente na súa correspondencia con Irujo. Con Aguirre houve un momento de máximo tono para, en fin, constituir, ainda que fose un Estado, pois, en fin, como Holanda, ou como os Países Baixos e tal, pero realmente a miña conclusión é que o federalismo é, sin repugnancia, o fondo máis importante do pensamento político galeguista. Desde os Chao, pai e fillo, que participan na redacción da primeira Constitución Federal do 1873, Aureliano Pereira, Telesforo Somoza, todos eles foron firmes partidarios do federalismo. Pi Margal estuvo en Galicia moitas veces, admirado sempre, e secretario do seu Partido Federal foi Telesforo Somoza, que é aí de Valdeorras. Entón, bueno, eu penso que o federalismo era unha opción razonable que podía dar cabida a todas as aspiracións, todas as necesidades da nosa propia identidade. Entón, isto, trasladado á política de partido, os partidos de ámbito estatal, significaba que podía haber unha estrutura federal do partido. E máis, eu penso que sin estrutura federal dos partidos é difícil postular unha estrutura federal do Estado, porque esta contradición foi a que experimentou Rusia. O Partido Comunista era ferozmente centralista, pero na Constitución rusa concedía o dereito de secesión a calquera república. Claro,
o detalle que había que solicitarla a través del Partido Comunista, porque era o por Partido Único, además. Claro, entonces claro. Eso era imposible. Sin embargo, en España, pues esta cuestión planteada no sé, el Partido Socialista tuviera ya una manifestación que fuera la Federación de los Partidos Socialistas antes de que el PSOE impusiera finalmente a homogeneidad del socialismo hispano. ¿Qué efectos electorales en aquel momento yo creo que podía ser? Yo propugnaba no Partido Socialista recuperar a vena de inspiración ideológica de carácter federal, cuando en aquel momento estaba, era predominante a línea jacobina, fundamente centralista. Alfonso Guerra, Felipe González, aquel equipo brillantísimo, entre otras cosas, era absolutamente escéptico con respecto a las posibilidades de un partido federal. Ainda que la definición de federal figuraba también no, sí. No, no ideario. No, no ideario, sí, uh-huh. Sí. ¿Ese fue el enfrentamiento con este enfrentamiento, claro, porque Paco Vázquez representaba estrictamente, yo tuve un periodo, de confeso siempre, de auténtico enamoramiento político de Paco Vázquez. Uh-huh. Coincidiremos en un primer mitin en Cangas, mira ti, el tiempo que había de aquella. Experimentamos un flechazo político, en el sentido de que yo pensé que habíamos atopado o líder exacto, preciso, para hacernos con poder en Galicia, en aquellas circunstancias. Penso que él también se sintió, pues en fin, muy a gusto con que yo podía significar en aquel uh-huh. equipo. Esa me llevó a primera ejecutiva, esa estuve en Betanzos, por lo tanto, bueno, pues empezamos a trabajar juntos. Lo que ocurre es que, claro, en cuanto se fue perfilando claro. La cuestión, pues Paco, con el tema de la capitalidad, era sí. irracional por amor. Sí. Es decir, yo pienso que es los grandes sacrificios de la política. Es decir, él renunciaba a todo por la parte. Sí. En mi opinión, renunció a todo, que era Galicia, por la parte que era Coruña. Que era Coruña. Uh-huh. Entonces esto abrió un foso entre nos que duró ya para siempre. No hubo manera. Después él, claro, engallolado. No posible éxito a política municipal, porque toda esa campaña valía para o su objetivo de hacerse con la alcaldía de Coruña, cosa uh-huh. que también brillantemente tuvo, pues situó-nos en los extremos sí. de un gran sí. foso que no era colmable. ¿No? Evidentemente. ¿Sigue pensando, como dicho en una ocasión Miguel Barros, que el Partido Socialista calificó uno de mal avenida asociación de vecinos? No son muy dado a ese tipo de definiciones, a otras, pero a esas menos. A mí no me molesta la pluralidad, no me molesta, por lo tanto, la diversidad de opiniones en una organización política. Yo creo que el Partido Socialista, de Galicia concretamente, pues era la expresión vicaria, por lo tanto, subalterna de una organización que se dirige desde Madrid. Desde Madrid, sí. Pero hay que hacer alguna matización. Es decir, o llegar a las federaciones del Partido Socialista de Madrid, cada una pone encima sus votos o sus electores, ese es su poder político. Y ahí Andalucía rebasa con mucho cualquier pretensión. Por lo tanto, los acuerdos políticos solían ser Andalucía-Madrid-Cataluña, después tenía prioridad o Partido Socialista Vasco, y digamos que nosotros ya se podían poner sí. donde quisieran. Claro, por lo tanto, aquí no se podía faer desde un punto de vista estricto una política singular donde Galicia fuera el primero. Porque en Andalucía, estuve allí casi 6 años, o PSOE tenía como eslogan fundamental Andalucía lo primero. Claro. Andalucía lo primero. Claro. Entonces, claro, los andaluces estuvieron siempre cómodos en el Partido Socialista. Uh-huh. Creo que el Partido Socialista vive siempre muy preocupado con un territorio que necesita mucho de apoyo político. Tanto Guerra como Felipe González, los políticos brillantes que aportó el socialismo andaluz, trataron de compensar o que podíamos llamar a deuda histórica terrible que tenía o estado con Andalucía. Por lo tanto, o poder está ahí.
o Partido Socialista, objetivamente, o Partido Socialista de Galicia, objetivamente, tiña poucas posibilidades. Se a isto unimos que moitas veces ni se molestaban demasiado nas cuestións de estilo, pois facía que, bueno, eso tiña que deixalo. Cire, eu abandonei o Partido Socialista, para serche máis claro, cando o meu partido decideu que era preferible que en Vigo gobernase o partido rival, neste caso, sí, o Partido Popular, Corina Porro, que manter un acordo con os nacionalistas cando este acordo se mantiña en Santiago. Sí. Despois de que me habían chamado a min para facerme cargo aquí do partido, sufrindo a erosión interna de frenar a Carlos Príncipe e constituir aquí, bueno, pois unha campaña dura. E despois un pacto terrible con un socio moi ferido, porque acababa de perder a maioría. E ademais, entonces xa nese momento eu pensei que non había forma, porque eu inxenuamente incluso pensei daquela que me habían rehabilitado. E realmente, pois, era unha utilización momentánea. Sí, utilizaban ou ninguneaban de todo o xeito, sí. Bueno, pois esa foi unha etapa moi dura para Miguel Barros, cando foi a moción de censura. Ele era número 2 de Ventura Pérez Marín. Sí, eu provoquei aquel debate para evidenciar a contradición a que non se pode vivir. Claro. É dicir, non é posible que usted manteña en Santiago un goberno con nacionalistas e que rache en Vigo un goberno con nacionalistas e entregue o poder á oposición. A mí isto xa non me parecía que pudese ser asumible en caso alguno. Entrando xa en fariña, agora que estamos xa en Compromiso por Galicia, imos falar de Compromiso por Galicia, de o que vai facer dende Compromiso por Galicia, como vai ser un pouco esta carreira municipal ata o día 24 de maio. Xa ten pensado quen o vai acompañar na lista? Xa ten algunha persoa? Sí, temos. Fundamentalmente, quen nos vai acompañar na lista como número 2 é unha viguesa excepcional, moi galeguista, boa escritora, eu diría que magnífica escritora, e ademais inxenuamente política nese sentido, é dicir, ela cree fondamente no que di, pensa que esta é unha revolución sensata, esta é unha revolución do sentido común, e que o paso que se dou un amio ten sentido se se mantén unha opción diferenciada dentro do nacionalismo do que é o independentismo. Esta viguesa distinguida é Inma López, autora de... Eu conozco-lle polo menos dúas novelas, acúsome de non conocerlas todas, non? Cidades sin luz e New York, New York. Son, e depois léese con frecuencia na Voz de Galicia unha columna ou dúas, escribe todas as semanas, polo menos. Inma ten a valentía e decisión de acompañarme nesta singladura, e despois tamén os restos compañeros, inda que agora hasta 27 pois ten pouco interés noticiable. Claro. Ahora, eu creo que sí, o compromiso de Inma ofrece a min a ocasión de volver a recuperar a ilusión na fermosura dos compromisos e dos ideais. Porque creo que ten moi pouco que ganar, pero ten moito que defender, e faino con garbo e con decisión, sí. Como está Vigo, Miguel? Bueno, Vigo, eu, claro, un enamorado, pois sempre ve a súa enamorada pois cos mellores ollos posibles. Eu vivín aquel Vigo terrible das folgas dos 72, incluso dos coletazos das dos 62, e vin a contradición terrible na que vive unha cidade industrial donde os sectores cambian de sorte, cos mercados tamén, e, consecuentemente, pois estamos sempre no albur da incertidume, non? Pero Vigo enseñou-me a min algo moi importante, a vitalidade extraordinaria da súa poboación. Curioso, porque é unha poboación de inmigración. Vigo medrou fundamentalmente como consecuencia da inmigración, do seu poder de atracción. O gran arquitecto don Antonio Palacios decía que Vigo era unha cidade imán, atraía dun feito terrible. Hombre, nun século creceu prácticamente 100.000 habitantes. Era un caso espectacular en España e Europa. Bueno, polo tanto, se Vigo medrou así,
é debido a alguna razón. Que é dicir que os que acudían a Vigo para traballar e para loitar. É dicir, cando o sector primario en Galicia, sobre todo a agricultura, se mecanizou apresuradamente, empezou a expulsar población activa sobrante, que empezou a caer en Vigo, en toda a fachada atlántica, en Vigo, fundamentalmente, aquilo foi unha cousa extraordinaria, espectacular. A caixa de aforros, recuperar esa aforro, pudo levar a cabo a experiencia do barrio de Colla, que eu creo que é unha experiencia brillantísima desde o punto de vista urbanístico. Entón, claro, pues, Vigo daba solución a todo. Con ese aforro, asistiu á transformación daquela cuestión terrible da ampliación das aguas jurisdicionales, o remozamento da flota, o crear en terra unha gran rede de frío para distribuir inmediatamente o produto. Bueno, Vigo sigue sendo hoxe tributaria do mar. Mar é a pasión e a vocación de Vigo, e se nos descuidamos ese aspecto, realmente claro. Realmente estaremos moi mal. Vigo é o seu porto e Porto é Vigo. Esa é a cuestión. Porto, é un axioma total. Totalmente. E, bueno, eu desde ese punto de vista que vexo en Vigo, pois vexo en Vigo as aperturas dunha crise do sector naval, como a que padecemos agora, unha crise do sector industrial, incluso automobilístico, e temos a fortuna terrible de que unha vez máis a creatividade das empresas auxiliares de Vigo danlle a fábrica, a PSA, sí, unha serenidade, unha tranquilidade. Fixos un traballo terrible para montar o porto de Bouzas, a comunicación cos cinturóns, sí, para ir rapidamente ali. Bueno, realmente eu creo que Vigo nese sentido é apasionante. Como apasionantes son as tarefas que nos quedan por diante. E unha das tarefas, o seu punto estrela, é voltar a que Vigo teña caixa de aforros. Sí, eu penso que iso é un desideratum que debía constituir un obxectivo. Eu penso, a miña modesta aportación a esta campaña, son as ideas horizontais. É dicir, non se pode ir unha disputa por algo dicindo isto é meu. No, miren ustedes, a miña percepción é que sendo aforro un recurso moi escaso, non nos podemos permitir o luxo de prescindir dese recurso. Claro, a concentración bancaria e a eliminación das caixas de aforros produxo súbitamente un fenómeno de asimetría preocupante. Sí. É dicir, hoxe hai poucos bancos e usted vai a tratar cun banco é moi cativo, porque ademais o costo da colusión para cobrar mesmas comisións, etc., é moi barato, porque son moi poucos. Por lo tanto, ese é un feito que é inevitable. E cando entran en dificultades, nós temos que acudir ao seu rescate, é dicir, o Estado. Sí. Por lo tanto, como cidadanos, tampouco temos isto defensa, máis que de pagar os seguros. Claro. Quere dicir que a concentración bancaria e a súa crisis tuvo para nós dúas consecuencias. Como contribuintes, houve que sanealos. E como clientes, hai que padecelos, porque non temos forza suficiente. Claro. Recuperar unha caixa de aforros, recuperar a nosa caixa de aforros, que se fixo no 1880, cando Vigo seguramente non pasaba das 20.000 almas, e que funcionou durante 140 anos, é dicir, a concepción deste instrumento non está equivocada. Estuvo equivocada, errónea e peligrosamente a súa utilización na última década que ocasionou a súa perda. Politizouse demasiado? Sí. Eu escribí bastantes artigos sobre a cuestión, porque sempre pensei que a xestión das caixas, a medida que se facía máis exixente en requerimientos técnicos, en conocimientos financieros, en compromisos, debía ter menos lastre político. E creo que neste caso, pois, a lei do 85, reformar aquelas asambleas, aquelas participacións, chamando a todo o mundo, facilitou, pois, unha excesiva politización das caixas. Os políticos non teñen nunca límite a súa codicia, ainda que sea por ben público. Pois hai que facer isto, pois hai que facer outro, pois hai que financiar aquí, pois hai que financiar allá, etc. Por lo tanto, eu sempre fui un enemigo da politización das caixas. E así estaba realmente previsto na súa fundación. E ahora na súa refundación o mismo. Porque, curiosamente, o meu último artigo sobre o particular leva data de outubro do 2012. E a lei de caixas
a actual lei de caixas, leva data de outubro do 2013. Bueno, lean ustedes un aparto preámbulo desa lei e compárenlo coa proposta que eu fago un ano antes e verase que pois ten unha percepción compartida, en todo caso, polos responsables da economía do país. É dicir, o aforro pequeno hai que ofrecer maneiras de recollelo. Porque senón ese aforro hoxe está concentrado nos 4 entidades bancarias que hai, e o aforro irá, obviamente, a ser inversión donde mellor retribuyan ese dinheiro. Se nos tuéramos e recuperáramos a nosa caixa de aforros, cumplíamos dous desexos importantes. Un deles, dar acollida a ese aforro, atender, polo tanto, o demandante do pequeno crédito. Hai que ter en conta que as empresas que dan empleo masivamente, como a Citroën, teñen un peligro terrible no caso de un tropezo. Sí. Exemplo clásico, a cidade de Troy. Como que, pasó, que está afundida completamente. Entonces, se non hai un texido de células, que son as pequenas e medianas empresas, desde 3 hasta 9 traballadores, bueno, en algúns casos hasta un pouco máis, estamos mal. Esas empresas, en xeral, teñen unha urxencia de crédito inmediato, de liquidez, que ten que recurrir en términos horizontales. Eu antes dicía, Fernando, podo comprar o piso? Dicía, bueno, canto ganaste? Canto ganaste? Pois, bueno, mañán estudiamos a operación. E facíase. Pero Antonio, que me arreglaba a mí o coche, iba ali e tamén dicía, Fernando, que non me pagou o Concello de Nigrán o arreglo dos coches, e teño que despedir a Santi. Bueno, pois, 10.000, bueno, pois, toma. É dicir, isto hai que volver a recuperalo. Un espacio económico e financiero tan importante como a área metropolitana de Vigo ten que tomar a decisión, porque é unha decisión política, fácil. Mire, necesítase para facer unha caixa de aforros hoxe, según a actual legislación, 18 millóns de euros. Eso iba a decir eu, a capitalización. 18 millóns de euros. A capitalización. Fagamos un experimento mental que non nos costa cartos nin ten peligro ningún. Se nos dividiramos esa, ou repartiramos esa cifra en partes proporcionales aos concellos que aspiran a constituir a área metropolitana, proporcionalmente á súa poboación, pois habría unha especialmente notoria, que sería a de Vigo. Pero nos transformamos o lenguaxe xerárquico nun diálogo en rede e sentímonos implicados. Por outra banda, durante 2 anos non se poden abrir sucursales. Imaginemos agora que no que foi Banco de España e hoxe a Fundación Laxeiro, meritirísimo Laxeiro, que tendría nobilísimos acomodos en espacios museísticos extraordinarios en Vigo, en ese edificio concebido como expresión do que era a construción bancaria, un edificio racionalista, precioso, e nos tuveramos arriba Caixa de Aforros Metropolitana de Vigo. Nun salto a nosa autoestima colectiva quedaba inicialmente colmada. Ainda somos capaces de tomar algunha decisión e de pola en funcionamento. Eu estou absolutamente convencido de que Vigo recuperaría parte desa autoestima colectiva. Un desideratum que pode ser compartido razonablemente por todos os concellos. E nesa mesma acera, coa mesma dignidade de antaño, como un ave fénix, o espírito creativo de Vigo volvía a manifestarse. Eu, bueno, dábame por feliz con que algunha destas ideas tuvese a sorte de ser compartida. Pois vamos facer unha pequenina pausa para recuperar folgos e de seguido voltamos. Volvemos rapidamente, en un momentito, vamos a ver unos escaparates e retomamos esta conversación con Miguel Barros, candidato a la Alcaldía de Vigo por Compromiso por Galicia. Nada, en unos minutitos estamos de vuelta.
claro que la radio ha cambiado, amigo. Yo me acuerdo cuando hacíamos aquellos programas de información deportiva en los que estábamos en los campos contando lo que pasaba en La Lomba de Villagarcía, en San Pedro de Marín, en el campo del Bueu, y ahora ya no es lo mismo. Ahora todo es Real Madrid, Barcelona, Messi, Cristiano Ronaldo. No están con el pueblo. Por eso nosotros queremos hacer el Laberinto Deportivo. Me he rodeado un equipo de gente, veteranos algunos, que llevan muchos años haciendo información deportiva, y otros chavales jóvenes que apuntan mucho y quieren aprender en esto. Y vamos a estar contándoos todo lo que pase en todos los campos de la provincia de Pontevedra. Deja que el calor entre en tu hogar con la selección de estufas de pellets, leña, combinadas, estufas de exterior, ideal para terrazas. En Vinca Ferretería encuentra miles de referencias para profesionales. Vinca Electrodomésticos, Vinca Sanitarios, Vinca Solución a tus problemas. Visítanos en Rosalía de Castro, Salvaterra de Miño. Otro año más llega la temporada de la lamprea y en Casa Os Dorresero puedes degustarla en buena compañía, elaborada de forma tradicional y también con recetas innovadoras, pero siempre en Os Dorresero con productos de casa. Ven a disfrutar el plato de la temporada, frío o caliente. Os Dorresero, salida 272 de la autovía A52, a Cañiza. Miño Toldos marca tu vida. Te ofrece todo tipo de toldos, estores interiores y exteriores, reclamos luminosos, paneles publicitarios, vestuario personalizado e impresión digital. En Miño Toldos, protección solar y publicidad. Conócenos en el lugar de Abarca, Lodeira, en Monsao. También en www.minotoldos.blogspot.com. Miño Toldos, protéjase con calidad. Prepare su casa para el invierno con Sufonca. Pellets, briquetas, astilla. En Sufonca trabajamos para particulares, empresas y panaderías, cumpliendo con los certificados de fabricación y calidad. Además, somos instaladores de fontanería, calefacción, riegos, piscinas, saneamiento y biomasa. Nos avalan más de 40 años de experiencia. Visítanos en Avenida de Castelao o en nuestras instalaciones de la Parroquia de Areas, Pontareas. Romanticismo, naturaleza, espacio, calidad. El día más importante de tu vida, quieres que todo salga perfecto. Restaurante Manolo de Oporriño. 25 años de experiencia para que tu boda sea inolvidable. Si te casas en 2015, consúltanos. Restaurante Manolo de Oporriño. Garantía de éxito. Diseño, calidad y elegancia en Gómez Hogar. En Gómez Hogar encontrarás las últimas tendencias en decoración e interiorismo. Alfombras, cortinas, lámparas, estores, sábanas, mantelerías, toallas, todos los productos para tu casa de las marcas más exclusivas. Primeras calidades para hacer de tu hogar un lugar único. En Gómez Hogar te ofrecemos asesoramiento personalizado. Decora tu casa con gusto. Elige Gómez Hogar. Visite nuestras tiendas Gómez Hogar, en Curro y en Caldas. Por calidad, servicio y buen precio, restaurante o castelo, en tus banquetes, celebraciones familiares y eventos especiales. Llámanos sin compromiso y te atenderemos. Llevamos desde 1976 a tu servicio, con una exquisita cocina clásica. Carnes, pescados, ¿por qué no te atreves a pedir nuestro bacalao especial de la casa? Pizzería o castelo. Pastas y pizzas innovadoras, pulpo, lacón y otras variedades. El fin de semana haz tu pedido y llévatelo a casa. Restaurante, pizzería o castelo. El castillo de la gastronomía. Estamos en Vilasobroso, Montariz. O llámanos al 986-6543-12. Restaurante o castelo.
Pois xa estamos de volta, imos retomar a conversa que tiñamos con Miguel Barros, que é o noso invitado de hoxe, neste tú a tú de vía televisión e vía gestión a radio. Retomamos, eu non podo deixar pasar unha pregunta e teño aí que facer a Miguel Barros así, porque senón despois se me esquece. Que lle parece o barco de Colla? Ah, eu tamén son isto moi, moi franco, moi sincero. Eu creo que non é unha decisión axeitada. É un impacto visual increíble. Uh-huh. Por ser tan contundente a escultura, claro. Por ser tan contundente a escultura, resulta excesiva. Ese é un criterio estético. É un criterio de fondo que a min pareceme preocupante que, sendo un ben museable, e téndonos un ámbito museístico especificamente dedicado ao mar. O único, un edificio belísimo. Creo que, non sei, non creo que Aldo Rossi teña en España tres edificios, mire vostede. César Portela rematou con respeto absoluto a estética e a arquitectura de Aldo Rossi. E despois ten un muelle de atraque específico. Este barco xa non pode estar facilmente baixo un hangar, porque pide a súa contundencia, pide amar, claro, pide estar claro. No seu medio. ¿No? Claro. Entón, eu creo que iso é un erro extraordinario que non me extrañaría que un día se considerase ou reconsiderase, pois hasta o mismo alcalde. Eu creo que non. Sí, porque a idea primixenia era un busto de Castelao nesa rotonda. Bueno, por exemplo, Que estaba precisamente aí. E ademais as rotondas eu sou moi partidario que teñan carácter neutro ou como máximo, ¿sí? Por que razón? Porque que eso impacta demasiado, distrae demasiado. Hai que chegas aí. É un impacto extraordinario. Entón eu non son nada partidario de esa decisión, pero bueno. É certo que Vigo ten agora así un pouco de fama de cidade antipática? Non, eu sempre penso que Vigo ten moita mellor imaxen que a que nós nos concedemos a nós mesmos. Uh-huh. É dicir, eu sempre, como vivín en Vigo, tuve moitos anos solteiro, de pensións e demais, conocín a moitos veraneantes, tanto do interior como de fora, en Vigo, e, bueno, dunha lealtad absoluta a súa presencia en Vigo, salían morenos como a chourizos en agosto, e dicía, coño, pues en agosto tuvo sempre de niebla, con este frío non vou ao mar. Eles salían todos os días, estaban morenos como chourizos ao acabar agosto. Eso que as nieblas eran aquí, as nieblas eran xenerosas. Sí, sí. Por lo tanto, Vigo ten sido beneficiada. Porque, claro, o que ten Vigo, pola súa situación privilexiada, esa cidade longitudinal tumbada aí alrededor do mar, non sobrevemos todas as desgracias que producen os excesos da climatoloxía, e un dice, bueno, como pode estar neste reduto de paz tan felizmente cando o mundo está, en fin, consternado polos excesos da climatoloxía? Ten un privilexio absoluto. Total. Eso por falar do máis... O colchón do mar en Vigo é fantástico. Claro, do máis. E despois ten formalmente vantaxes de todo tipo. Desde o punto de vista tamén do sistema de hospedaxe, pois Vigo ten funcionado sempre moi ben. Uh-huh. E tuvo sempre unha infraestructura que se foi facendo o calor daquela demanda que tiña a cidade como lugar de veraneo. Como eran de tipo familiar moitos deles, non resultou moi ruidoso, pero foi sempre moi eficaz e moi leal a Vigo. Eu penso que temos peor opinión de nos mesmos que teñen os demais que nos veñen a visitar e disfrutar de Vigo. No seu ideario político, cara a Compromiso por Galicia e cara a estas eleccións, hai unha premisa que é a limitación de mandatos. Sí, a limitación de mandatos é un feito que ten que incorporarse aos programas, se non é legalmente exixible, eu creo que debe ser políticamente practicable. Isto porque o poder
como dicen antes, propende a perpetuarse e extenderse. Por lo tanto, é un ente de razón. É dicir, cantos máis anos este un ciudadano no exercicio do poder, máis convencido estará de que sin él isto non ten arranxo. Ese, claro, é un principio peligroso. Da política pasaríase á tiranía. Claro, a política ten moitos problemas, ten moitos quebrantos de cabeza, porque, claro, todo o que ten que contar cos demais, pois ten sempre os problemas de persuadilos e de convencelos. Non? Dices, hombre, pero hai eleccións, naturalmente, pero as vantaxas que ten o poder para resolver unhas eleccións que ao final é perpetuar e continuar o poder, teñen sempre ribetes que unha concepción cabal da democracia aconsella suprimilos. Isto decatáronse de los americanos moi pronto da cada da independencia. E foron dos primeiros en establecer limitación de mandatos, porque que é inevitable. E hoxe sería unha práctica, despois de ter unha democracia que xa leva 30 anos, en fin, que xa debemos ter aprendido este tipo de prácticas. Xa pasou de mocita. Claro, e que ademais son prácticas, como dicen ahora, prácticas de buen goberno, prácticas de boa política, e dicen, mire usted, dos mandatos, e non limita a que o propio ciudadano, con vocación política, con preparación e con conocimiento, aspire a novas claro, posicións, outros cargos, sin duda ninguna. Claro, claro. Sin embargo, eu son un estrito convencido de que a limitación de mandatos tiña que ser un lucimiento de aqueles que se poden permitir o luxo de decir, mire usted, eu elevo dos mandatos, podría estar tres, moitas veces catro, outras veces cinco, pero teño convencimiento de que a renovación é fundamental. Eu teño, creo que en total, 11 anos de traballo en empresa privada. Estuve como seis en Andalucía. Bueno, en principio, os dous ou os tres ofrecíame outra vez voltar a Galicia. Pero eu ali tiña en marcha, eu estaba convencido de que o meu deber ali exixía ser que a presencia durante un tempo. Bueno, estuve en casi seis anos. Ben, a partir dese tempo, un empeza a ver que hai que pensar que vamos a facer. Iso é un peligro. É dicir, pensar que vamos a facer é un peligro. O que entra, ven coas ideas claras de co quere facer. Ten as ideas claras, claro. Exactamente. Claro. E ven disposto a sufrir as incomodidades de poñer unha idea en marcha ou en práctica. O que está inmediatamente empeza a discurrir procedimientos para entretener. Porque, hombre, non somos tan fantásticos como para ter ideas brillantes todos os anos e executalas fulminantemente, porque entonces ou son moi cativas ou realmente pois non é posible. Con eso se evitarían tentacións e se evitarían tamén outras cousas, como por exemplo gobernar xa de cara á maioría a todos os vigueses en lugar de pensar nos posibles votos, nas bolsas de votos. Ademais, hai outra cousa que a permanencia no poder desdibuxa, que é o peso da opinión pública. É dicir, o poder democrático está legitimado, obviamente, polo voto, pero despois está permanentemente corrixido pola opinión pública. É dicir, hai que ter sensibilidade para percibir, dice, hombre, que son silenciosos. Bueno, mire vostede, hombre, naturalmente, un ciudadano normal é un ciudadano prudente, é un ciudadano discreto, non vai voceando expresa, a súa disconformidade pola voz. Pero a opinión publicada despois tamén recolle sempre, porque a opinión publicada está atenta a non colisionar coa opinión pública. Claro. Eu non creo que os medios experimenten satisfacción en enfrentarse á opinión pública. O que queren é recollela, e ser portavoces da opinión pública. O poder democrático que non escoita a opinión pública estáse deslizando hacia a tiranía, hacia o despotismo no exercicio do poder. Tamén é partidario, Miguel Barros, de a militancia participativa. Sí, eu son un partidario, naturalmente, da militancia participativa, incluso no partido, pois fixéronse as eleccións primarias e demais, sendo eu, pois, en fin, un neófito, pero levo ese convencimiento incluso a un espacio de diálogo
que no poder municipal solo podía tener como objeto fundamental y muy próximo o propio presupuesto. Yo tengo experiencia de que a participación los problemas que tenga Facenda Municipal para acadar ingresos, las liviandades, frivolidades, a veces aciertos contundentes que ten por la vía do gasto, estaría mucho mejor si las asociaciones que en Vigo, Vigo, con la estructura que ten parroquial, a enorme población que ahora habita Vigo, precisa un sistema asociativo. Es decir, claro, a vida en Cabral o en Matamá o en Valladares, para facela culturalmente, claro, en el centro de Vigo, es un coste. Hay que descentralizar, claro. Entonces, o primer ejemplo, curiosamente, que fuera aquel centro de Valladares que tanta gloria te han dado, como ejemplo de asociación cultural vigorosa, pues fuese extendiendo después como una mancha de aceite por Vigo. Esas asociaciones tienen que tener como contrapartida, por lo menos, o tomar parte en la discusión de un presupuesto. Es decir, si ahora los técnicos municipales elaboran un presupuesto y a corporación municipal o su alcalde o dan a conocer a las distintas asociaciones, y dicen, miren ustedes, este es lo que tenemos, no hay más. Pueden ustedes aportar lo que quieran. O por la vía de ingreso, entonces hay que hablar de la corresponsabilidad fiscal, nos tendríamos que modificar determinadas pautas de ingreso, o por la vía de gasto, ordenando prioridades. Entonces, los técnicos municipales pusieron aquí las prioridades que, o su juicio, tienen ahora absolutamente preferencia. Pero ustedes pueden hacer a consideración, porque nadie, absolutamente nadie, sabe mejor los problemas de un que un mismo. Sea país, individuo, parroquia o asociación. Eso aflojaría las tensiones, las sospeitas, y muchas veces, en fin, los enfrentamientos por o reparto siempre deben ser escasos. Los conflictos surgen cuando que repartimos es escaso. O poder es escaso, o dineros e os ingresos son escasos, os recursos son escasos. Sí. Entonces, a participación serenaría a opinión. Incluso a opinión negativa que hay del ejercicio de la política del poder. ¡Ah! Ese es. No. Yo pienso que garantizaría mucho a paz social o feito de acudir a eso. De feito, desde Porto Alegre, que es un ejemplo que se toma caracterizado de primero concello que abreu a participación o presupuesto, que después nas jornadas de Turquía en Estambul fue premiado como una de las 40 iniciativas más importantes para a práctica de democracia participativa. Bueno, eso extendeuse por América adiante, extendeuse por Europa adiante, por España adiante, por supuesto, donde eu teño contado, pero parece que hay más de 26 concellos donde teño feito experiencia. Un deles, que eu coñezco algo porque viví en Galicia, lle digo, casi 6 años, que é o de Sevilla. Entonces, bueno, Vigo, que tuvo esta experiencia en el 79, fixémoslo en educación, inda que modestamente eu daquela era o responsable, creo que a experiencia foi exitosa sin duda ninguna e nada problemática. Eu teño que dicir exitosa e nada problemática. E sería unha maneira de confortar a todos aqueles ciudadanos que pensan que unha vez que emiten o voto, pois con eles non conta ninguén. Claro. Claro, eu penso que eso non se pode facer en asambleas abertas, porque claro, é imposible a práctica dunha democracia directa nunha sociedade moderna como a doxe, pero sí a través da vigorosa estrutura asociativa que ten a cidade de Vigo, sin a cal hai moi mal arreglo para manter un esquema democrático, porque hoxe as asociacións son ademais como unha especie de amortiguadores das tensións, das insatisfaccións, dos incumplimientos, etc. E ao mesmo tempo teñen outra válvula de escape que é o deporte, a cultura, etc. E realmente eso merece, eu, vamos, entendo que merece total atención a democracia participativa en Vigo. ¿Non lle da impresión de que Vigo perdeu un pouco calidade cultural? Sí, claro, calidade cultural pérdese na medida, eu non estou xe cualificado para facer un arqueo,
porque su arqueo é por obra publicada. Creo que Vigo mantén un vigor editorial sí, importante, sí, ¿no? Importantísimo. De figuras, sí. Figuras vivas, figuras promesas extraordinarias. Se facemos pola vía de o teatro, o espectáculo, etc., etc., eu penso que ainda conserva tamén vigor. Eu teño visto despois por tema de actividades de dramatización e iso nas asociacións que visito que lo é realmente refrescante ver que as 8 da noite xa hoxe, agora é de noite ver a actividade que hai neses centros. Entonces eu penso todos os días que a cultura define as ciudades claro, a cultura é a que dá idea acabada dunha cidade. Eso hai que cuidarlo moitísimo. E volven a estar presentes as asociacións porque non hai maneira de evitarlo. Non é posible unha estrutura para levar a cultura a todos os barrios de Vigo, xa sea por parroquias, xa sea por distritos, realmente non o soporta un concello, porque sería unha cultura oficial, mustia, única, enlatada. Sí. No, a creatividade xurde precisamente desa diversidade. E que Vigo era vanguardista totalmente. Totalmente. E esa característica, por eso, ao falar de recuperar a democracia participativa, é unha maneira de falar de cultura política que, en canto eso está garantizado normalmente, o demais, como dicía outro, ven por añadidura. É difícil encontrar en sociedades sometidas ao rigor do pensamento único e o despotismo do poder unha gran creatividade artística, porque claro, faise moi, moi difícil. Entonces nos temos que activar a democracia participativa en Vigo para que outra vez ese vigor cultural sea máis manifesto, máis expreso. Falando de nepotismo, que decía agora mesmo Miguel Barros, venme a mente agora ese poder case que ilimitado que ten un alcalde, un rexedor, exemplo Vigo, exemplo outros alcaldes que están en minoría, se toman acordos nos plenos, ao final eses acordos quedan en agua de borrallas, de borrajas, e non se cumplen. Sí, como dicíamos, o importante que era a renovación. Cando se está conseguindo poder, o poder é moito máis razonable, delicado. É dicir, se nós lemos a historia dos 12 césares de Suetonio, impresiona ver que as figuras máis repelentes da historia comenzaron sendo moitas veces aduladores claro, que despois veñen os palmeros, claro. Da confianza do povo. Claro. E como chega o momento en que son tan conscientes do seu poder, que a súa voluntad é a lei, que se fan realmente tiranos. Os césares... Que a mí decía o Calígula... Que é lo que te dá esa fuerza? El desprecio absoluto que sento polo populacho e polo pobo. Polo tanto, a renovación é fundamental. Claro, cando o poder se inicia, esa houve unha renovación, hai un período garantizado en que o poder pretende persuadir, cautivar, convencer, engaiolar. Claro. Mentras que, cando xa é un poder asentado, permanente, durable, entonces faise rígido, normalmente moi pouco dialogante, e ten a tentación de pensar que a súa palabra e a súa vontade son a verdade. E non podo resistir a tentación de ter aquí a Miguel Barros e non falar de europeísmo e Vigo en Europa. Bueno, eso sí que eu son un europeísta proactivo. Eu son dos convencidos que o Estado Nacional ten sido superado pola magnitud dos problemas e que, polo tanto, hoxe os macro problemas que se lle plantean aos Estados Nacionales son excesivos para a súa capacidade de resolución. O que tuvemos máis a man era do enerxía. Claro, pois se nos falamos só do petróleo, sin falar de outra fonte de enerxía, atopámonos que a dependencia é absoluta. Sí. E que ademais, cando o cliente é cativo e está solo, pois ten que padecer as condicións do vendedor casi sempre. Incorporados a unha estrutura de mercado poderosa, como sería ou como é europea, non só se protexen os nosos sectores primarios, agricultura e pesca,
que atopan aquí unha fortaleza importante de protección, senón tamén o sector industrial. Tendo en conta que as nosas exportacións dependen fundamentalmente do que vai a Europa e do que traemos de Europa, casi o sentido común xa nos dice que fora dese espacio, dese ámbito, nos estaríamos mal. Pero que nos temos os orígenes na Grecia de Siriza, que antes foi a de Solón, e de Licurgo, claro, e de Pericles. Claro. É dicir, non hai ninguén, non hai ningún cidadano en Europa que non diga de corrido 10 nombres ilustres da Grecia clásica. Bueno, aí están as nosas, as fontes do noso eu de hoxe están aí. Polo tanto, os europeos xa temos moito que ver entre nós mesmos polo que compartimos. Xa. Compartimos a filosofía griega, compartimos a aportación que fixo o cristianismo, compartimos o liberalismo, compartimos... Nós somos realmente un produto que ten moito, absolutamente moito en común, e padecemos as guerras fratricidas máis importantes. Non xa case cumplimos con todas as guerras civiles que se poden esperar dun Estado complexo. Bueno, polo tanto, eu son un dos esperanzados en que as dificultades que temos hoxe resolvémolas con Europa e, dende logo, sin Europa, moi dificilmente. Siriza e Cipras hoxe non pode tomar o fácil camiño e dicir, bueno, un exemplo. Volvemos a facer a noso drama, o dracma convertiríase nun terrible drama, é dicir, un dinheiro sin respaldo. É dicir, a moneda non é só un valor do que se responda nun banco central con determinados activos en ouro e outras divisas. Non? A moneda existe tamén un poder do Estado, é un prestixo e normalmente tamén unha forza. É dicir, non ten o mismo peso como moneda de reserva no mundo o euro co dólar, con todos os problemas que ten o dólar. Nin agora co yuan e con outras monedas como a xaponesa. Entonces, claro, nós non podemos agora pensar que, deixando de ser o todo, a parte que nos quede vai a resolver os seus problemas. Son dunha magnitud absolutamente global. As deudas públicas dos estados, todo iso eu penso que é absoluta, totalmente inasumible en solitario. Agora, que construir eses novos modelos, asentar as institucións que teñen que conducilos, non é un proceso que se resolva en 40 anos. Se constituir os estados europeos desde o século XV hasta aquí, leva costado un sinfín de guerras en Europa. Bueno, dúas de magnitudes extraordinarias no século que acaba de... Un século, dúas enormes. Que acaba de pasar. Acabábanse de despedir coa do 1870. Bueno, terrible. Entonces, se un pensa neso, o que se leva feito desde o ano 47 hasta aquí é increíble. Increíble. Eso para os que vivimos esa etapa, e consecuentemente pensamos que é moi difícil construir novos espacios, novas institucións, acadar unhas pautas de conduta, un respeto ás reglas do xogo. Eu estou moi orgulloso do que se vai facendo en Europa pola vía pacífica do diálogo e pola vía pacífica, pois obviamente, de tratar de buscar mellores solucións posibles aos problemas que nos afectan. Non? Eso... Estamos a piques de rematarmos. Quedan moitos temas que tocar, bueno, pero claro, como hai todavía moito tempo tamén de aquí a que cheguemos ao 24 de maio, voltaremos a falar, porque hai que estar nos medios precisamente cando principie esa precampaña e a campaña. Neste momento é difícil entrar no ruedo político. A Leidón non é, ademais, moi boa para doada, os partidos, non é doada para os partidos que pequenos chegan de novo. Pero no hipotético caso de que Miguel Barros entrase no Concello de Vigo e que fose Compromiso por Galicia chave para que o alcalde que agora goberna en Vigo voltase a ser alcalde, por que faría Miguel Barros? ¿Apoyaría por obra ou por omisión, como dicía o catecismo, cando tiñamos pecados? Sí. Esa entrada de novo, outros 4 anos de Abel Caballero? Rosa, isto é tan terrible para un político como preguntarlle dá a unha moza. Indiscreción a que eu non vou a caer. Polo que respecta a situación,
as decisións dos políticos, neste caso, deciden as situacións concretas que viven. Ajá. Por lo tanto, postular previsións, neste caso, pois é non procedente. Non procedente. Non se quere mollar. Non me quero mollar en absoluto, claro. En absoluto, porque que é un escenario do que, no que uno pensa. Eu estaba imaginándome que a pregunta iba a ser: a vostede con que se contentaría? Dixo, pois mire, con que algunhas ideas horizontales que un leva a este mercado electoral tuvesen viabilidade por non ser ofensivas nin constitutivas de arrebañarle a ninguén nin crédito, nin credibilidade, nin originalidade, nin convicción, ni nada. E vostede vai e díceme, e logo, claro, pois non me había eu imaginado nesa situación. Claro, o periodista probablemente teña que ser, neste caso, pois a elegancia e discreción exixible a un ciudadano, pero un periodista é saber o que pasa. Ustedes queren claro, saber o que pasa. Claro, claro. Bueno, non lle quepa dúbida que se o suceso fose positivo, vostede tendría a primeira resposta. De acordo, pois quedamos emplazados. Emplazados quedamos. O Gallá, que nesta reintré que fai Miguel Barros, o teñamos na Corporación Municipal. Pois sería un bo contrapunto. Moitas gracias, sinceramente, moitas gracias. Agardo que estivese cómodo. Extraordinariamente cómodo, ademais, deixoume falar vostede, que é unha das pasións de calquera sí, política, sí. Todo o que quise, polo tanto, como non vou estar contento, contentísimo e moi satisfeito, moitas gracias. Quedalle algo por dicir, quedalle algo que non lle preguntara, algo importante que deixamos? No, usted fixe un chequeo fondo da situación, e polo tanto, pois, non vamos a abrumar a atención dos sufridos telespectadores, con un discurso todavía máis prolixo. Pois vémonos na precampaña e na campaña. Miguel Barros, moitas grazas. Moitas gracias a vostedes. E a todo mundo, boas noites. Voltamos o martes que ven. Teremos un novo candidato que de seguro, bueno, xa podo asegurar que, malia que vai haber primarias, vai ser o elixido. Así que o próximo, o vindeiro mércores, falaremos cun novo candidato dun partido independente de Ponteareas. Así que agardamos que estean todos aquí do outro lado da cámara para falarmos longo e tendido outra vez de política e de política municipal. Boas noites e boa semana.